Abrín os ollos e tiña dor de cabeza. Sentía náuseas e cansancio. Doíame todo. Estaba tirado na rúa, empapado. Apestaba alcohol. Volvín a beber. Non recordo nada do acontecido dende que saín da casa tras discutir coa miña muller. Levanteime como puiden e mirei o reloxo. Ás 5 da mañá. Ia poñerme a camiñar, pero algo entorpecía o meu paso. Un brazo. Un corpo. Estaba na rúa tirado e repleto de sangue. Toqueino torpemente co pé para ver se reaccionaba. Nada. Nin se inmutou. Estaba morto. Entroume o pánico. Que facía eu ao pé dun home morto? Esforceime en recordar o que acontecera esta noite, pero foi en vano. Nada, nin un mísero recordo. Levei as mans á cachola e nese mesmo instante dime conta de que estaban cheas de sangue. Busquei desesperado nelas unha ferida da que poidera proceder, pero nada, nin un rasguño. Non era miña. Mirei o corpo sen vida do meu único acompañante e deixeime levar pola imaginación, que sin dúbida é peor que a propia realidade. Estudiei as posibilidades e decidín que a mellor solución era esta. E así acaba a carta do home que se suicidou. Así que non recordaba nada. Sentíase culpable e matouse. Pois caso pechado. Non. A víctima levaba morto cando encontramos varios días. En cambio, o que se suicidou, este home só levaba unhas horas. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales todas facen